moitos enemigos. Moitos. Eso é terrible, verdad? Porque están as televisións, e a televisión é hoxe, verdad? A cosa que entretén máis non está en galego, está en castelán. E claro, iso é un rival tremebundo. A universidade está dentro das cousas galegas. Tradúcense ao galego as cousas, verdad? Fálase en galego na cátedra. Está moi ben, pero, verdad? Eso non sei se podrá soster, en fin, se haberá un cambio, verdad? É difícil. Paréceme que é unha cousa difícil. Paréceme ben como se vai levando, pero non sei. É moi difícil. É moi difícil de ensinar agora, porque cambiou todo. Absolutamente todo. Nós quedamos fora. Por qué? Porque somos outra xeneración. E non hai que pensar e dizer, non, porque hai que facer unha cousa nova, señor. Non hai máis remedio. Nós íbamos a un serán. O serán era como se chama, era a festa nosa. Hoxe tamén hai festas, pero é moi diferente daquela. Que diremos doutra cousa, verdade, de fin, de como están, as palabras cambiaron de valor. É dicir, nos meus tempos, verdade, hai unha cousa especial, a declaración de amor. Eso hoxe xa o teño padricado algunha vez incluso na televisión. Hoxe é unha palabra que leva a un campo erótico, o que non era entonces. Entonces era a adquisición do amor, pero o amor, un amor especial, que non era deitarse con nadie, sino poseer o corazón dunha persona. Oxe, quen inventa semellante tocata, hombre? Pero morrerían de rir. Oxe, é unha cousa teatral. Digna de figurar, ja. Rirse, pero de veras. O sea que non hai. En fin, aquelo de poñer na carta, meu dulce amor. Bueno, con fulano de Tarechaga. Isto é a vida. Non cambiou. Eu coido que iso está ben. Aí edítanse libros, danse conferencias, hai todo, verdad? Pero, no medio deso, verdad, ao mellor dice, ten usted que facer un artigo, verdad, se fai o favor, fago en castelán ou tal. Eso, ben, verdad. De maneira que estamos nun campo duples, é claro, uns falan galego, outros falan en castelán, e non falan castelán non porque non amen a Galicia, non. Claro, logo ven un funcionario é o mellor de Extremadura. Se é da fronteira, sabe un pouco de portugués, verdad? E entonces fala un galego curioso, e ao mellor rise un. E iso tampouco se debe facer,
porque cada un aprende un galego. É un galego, é o galego deste sitio. De modo que cada comarca normalmente ten a súa lingua. Iso debería ser moi difícil, eu ainda non sei como é. Ainda non cheguei a aprenderlo.